I've been looking to the mirror, eyes open wide. I've seen myself screaming deep inside. There's something in my body, and it's ready to get. Queremos celebrar o Día Mundial da Música, e agora a música vai a sonar con moitísima forza e sobre todo ocupando este espacio público. Así que desfrutade moito, a música nos fai felices, se teñamos unha tarde de felicidade con este maravilloso grupo vigués. Aquí. Aquí. Agora. Agora. Hello. Hello, pois non sei. Non, pero como vas facer pum? Non ves que está cheo de nenas e nenos? Que hai máis pum que un neno e unha nena. Home, iso tamén é verdade, eh? Con payaso, con bufón, sen sofás, sen televisión. ¡Muchas gracias! ¡Muchas gracias!